Imaxínense un camiño que percorra os máis de 1.400 km da costa galega, repartidos en 56 etapas dende Ribadeo a Tomiño, pasando por un total de 78 concellos. Este é o proxecto Senda Litoral de Galicia, Senda dos Faros, presentada oficialmente esta mañá en Rianxo. A proposta impulsada pola Xunta a través da Consellería de Cultura ten como principal finalidade o descubrimento de todo o noso litoral, poñendo en valor os recursos de cada zona, aproveitando a rede viaria existente. O que se pretende son varias premisas básicas. Por un lado, un desenvolvemento sostible. Este proxecto non vai crear ningunha nova vía. Vai aproveitar a densa rede viaria que xa temos en Galicia. Entendemos esa densa rede viaria como unha oportunidade para crear este elemento que artelle esa zona litoral. Ten un respeto polo medio ambiente, no sentido de que non atravesa zonas sensibles. O proxecto inclúe ademais un proceso de participación activa da veciñanza residente nos territorios polos que pasa o itinerario. Non simplemente enfocado ao visitante, sino tamén enfocado ao residente. Que a propia xente, por exemplo, en este caso de Rianxo, valore esa trama, esa traza que se está creando e iso consiga artellar ese territorio e, en certo modo, poñer de novo en valor, redescubrir eses camiños que mellor se quedaron un pouco olvidados e demais que están por toda a fronte litoral. Dende o Concello destacaron tamén a importancia deste tipo de iniciativas que buscan un desenvolvemento sustentable do municipio. Acabar dotándonos dun camiño, dunha senda que percorra a totalidade da costa. Ben sexa ligado a elementos patrimoniais, como pode ser o traballo que se está desenvolvendo alrededor dos camiños de Santiago, ben tamén estritamente alrededor de valores paisaxísticos, medioambientais, que tamén pesqueiros e de coñecemento da costa. Participan nesta iniciativa o Instituto de Estudos do Territorio, o Agader e as fundacións Ría e Galicia Sustentable.